Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas, no que hoxe nos acompaña Beatriz Blanco, que é enfermeira no Centro de Saúde do Carballiño, porque hoxe imos hablar, a falar de atención primaria. Na atención primaria faise un traballo moi importante para educar tanto a adultos como a pequenos, sobre todo porque necesitamos as veces saber como reaccionar en certas situacións que poden ser de emergencia, non? Sí, a verdade é que sí, desde a atención primaria pois non só nos dedicamos a estar no que é o centro de saúde, pasando a nosa consulta senón que tamén saímos á comunidade un pouquinho saímos a empoderar a población nesas situacións ou nesas emergencias que unha actuación rápida sempre é moi importante Eu creo que xa non só para os profesionales sanitarios senón tamén pa toda a población é de vital importancia ter coñecemento sobre primeiros auxilios. Desde o meu punto de vista, eh, eso, eh o ter coñecemento ou non sobre primeiros auxilios eh, vai marcar a diferencia entre o que é a vida e a morte. En realidade, nunha situación de emerxencia, se a persoa que temos ao lado pois coñece un pouquiño o que ten que facer, a súa actuación é rápida e todo pode ir moito mellor, incluso as secuelas desa persoa poden ser moito menores. Uh -huh. Vos realizades talleres ao longo de todo o ano, pero agora en verán especializades vos un pouquiño nestas cousas que son máis habituais, como por exemplo picaduras, tema fanecas, un pouco desto, non? Sí, durante todo o ano eh, pois, eh, estamos casi escolas de saúde, eh, no que saímos á comunidade igual, eh, facendo distintos obradoiros, como poden ser eh, o da escola de cuidadores, pero no verán pois, adaptamos un pouquiño que é esa situación. Eh, no tema primeiros auxilios eh, temos múltiples obradoiros eh, nas escolas, desde nenos de infantil hasta nenos da ESO, porque os nenos son esponxas e eh, eu creo que se debe empezar a ensinar desde infantil e eh, eles van a reaccionar ante a emergencia. E, eh, ahora agora no verán os colexios faltan nos, entón pois, pues, adaptámonos un pouquinho ao que é os campamentos, os campamentos de verán. E, eh, É moi importante pois eh saber se un neno nos cae o que temos que facer nesa ferida no primeiro momento, eh nunha picadura dunha avispa que temos moito terror ás velutinas. Eh realmente se a persoa non é alérxica, non hai que asustarse nin botarse a correr, todo o contrario. Tamén nos ahogamentos, ou nos afogamentos porque eu creo que o afogamento é un problema de saúde pública que está infravalorado é que ao final é mortal, porque ao final todos os anos hai mortes de nenos por ese problema. Tamén as persoas que se atragantan ou como actuar ante unha persoa inconsciente, vale? E claro, o que dixechestes ti das picaduras tanto de fanecas como de medusas nas praias, pois tamén é moi habitual neste tempo. Por exemplo, no caso das medusas e as fanecas, que é o que debemos facer? Vamos a ver, eh, nos cando vamos aos colexios, os nenos o que lle decimos que a picadura da faneca é unha picadura especial porque a maioría das picaduras o que lle temos que aplicar é frío, frío local, nunca directo sobre a piel, senón envolto nun trapo ou no que teñamos a man, pero a picadura da faneca é o revés, o que lle temos que aplicar é calor, porque ese calor vai a facer que o veneno da faneca se inactive. Entonces nos explicamos que o máis quente que temos na playa é a área, por eso o socorrista a maioría das veces nos manda a camiñar co pé sobre a área uh -huh. quente. E no caso das medusas, por exemplo? No caso das medusas, o que, eh, o que se recomenda é, eh, en primeiro momento, lavar a propia auga do, do sal, da, do mar, que está fría, e despois sí si que aplicarlle frío durante 15 minutinhos. Uh -huh. Cometermos moitos erros tamén coas queimaduras Porque hai como moitas lendas urbanas coas queimaduras que podemos facer con caqueira cousa, cando estamos na casa ou así E hai moitos erros que nestes casos Eu vexo como os pequenos corrixen os maiores Por exemplo, cando se decía Que había que usar pasta de dentes Que é totalmente erróneo, non? É totalmente erróneo, pero os nenos si sí. Os nenos, cando eh, non saímos aos colexios ou aos campamentos empoderar eses cativos, non só estamos empoderando os cativos, porque os cativos van chegar á súa casa e vanlle transmitir a pais e a vos todo o que eles absorberon nese obradoiro. E unha das cousas importantes que víamos era que que lle facedes na casa cando vos queimades? Pois eh, a maioría, un montón diles, decían aplicarlle pasta de dentes. Entón, explicaslle que non, que o que hai que lle facer a queimadura no primeiro momento é metela en auga fría, dez minutos, cinco minutos, nunca debaixo do grifo, porque a auga do grifo sai a presión e se si tú tens a piel queimada vai xa romper e vai xa facer máis daño, pero sí sumersile en auga fría e non pasta de dentes. Eu sempre lle digo, a pasta de dentes é pos dentes, se si non poñía pasta de dentes é queimaduras. E logo despois, con respecto aos afogamentos, se nos estamos nun entorno no que pode haber unha persoa afogándose na auga, como debemos actuar para intentar salvála ou axudar polo menos antes de que cheguen os servizos de emergencia? Evidentemente, eh, o afogamento, oh, se si é un neno, E que o problema é que a maioría son nenos, vale? O que sí si deberíamos de facer é iso, é, eh, precisamente, ensinar os nosos cativos a nadar desde moi pequeniños ou senón en piscinas protegidas. Se si nos vemos que un neno se afoga, pois teríamos lo que sacar e despois xa valorar se si está inconsciente, se si respira, non respira, e se non respira, pois iniciar a reanimación carciopulmonar, claro, evidentemente. Se si está respirando, poñeríamos pois en posición lateral de seguridade, eh, avisaríamos os servicios sanitarios. Uh -huh. É moi habitual tamén, ou eu teño escoitado, que cando un rapaz, por exemplo, traga auga na praia, nun primeiro momento parece que non lle pasa nada, pero debemos estar pendentes porque pode haber aí tamén a posteriori como unha reacción, non? Si, sí, pode haber, pero bueno, se si o rapaz está consciente en todo momento, non perdeu o conocimiento, nin nada, e a cantidad de auga non, que tragou non é moi importante, tampouco lle deberíamos de dar máis importancia. O que sí que é unha lenda urbana isto de que eh, os nenos non nos deixemos meter na auga despois de comer, non? Uh -huh. Que esperemos dúas horas a facer a digestión porque senón pode haber un corte de digestión. En realidad non é un corte de digestión, é o cambio brusco de temperatura. Se si tú estás na, pla na playa e despois de comer estás o sol e con ese calor e te metes de golpe nunha temperatura da auga bastante fría, pois o que hai é un cambio de temperatura. Os nosos vasos sanguíneos, ao, meterse no frío, eh, comprímense, co cal pode disminuir tanto a circulación cerebral como no corazón e en distintas partes do corpo. Pero iso non quere decir que che pase cando ti acabes de comer e por non esperar esas dúas horas. E que se tú ás da tarde estás ao sol con unha temperatura super elevada e te metes de golpe ne, nesa auga fría, pode che pasar o mismo. Non é un corte de digestión, en realidad, é o cambio da temperatura. Uh -huh. E logo con respecto a cando nos atopamos persoas inconscientes, ainda pasaba esta mesma semana, creo que en Berín, unha persoa que se atopou mal, quedou inconsciente eh, no entorno do río. Se atopamos unha persoa inconsciente, debemos que debemos facer? O primeiro que debemos facer, se atopamos unha persoa inconsciente, non? asegurándonos que non nos contesta, é mirar se si respira. Para mirar se si respira, nos explicamos tanto a adultos como a nenos o de colocamos a má unha frente e a outra no mentón, abrimos boca e acercámonos a ver se si, si respira. Se si respira, colocaríamoslo en posición lateral de seguridade, que eso é unha técnica superfácil, e pesemos o que pesemos, incluso un eno nos dá colocado sabendo como nos ten que colocar as más e as pernas, e se si non respira, si que xa teríamos que iniciar a RCP, es decir, masaxe cardíaco, Eh, sempre insistimos en que masaxe cardíaco porque eh, o que é o boca a boca, o que chamamos boca a boca, que son as insuflacións, son moi difíciles de facer ben. Non? Entón, antes de facelas mal, e eh, perder ese tempo, eh, pois dedicarnos ás comprensións, ao masaxe cardíaco. Uh -huh. E logo xa para rematar, aproveitando que te temos aquí, queremos dicir tamén a xente onde podir estes talleres para saber isto e moito máis sobre eses primeiros auxilios. Estos talleres na área sanitaria de Ourense, todos os servicios de atención primaria están nos facendo, por unha parte as escolas de saúde, por outra a saúde escolar, e sempre eh, se lle dá publicidade. Pois en Carballiño, en Carballiño, en Berín, en Berín, eh, non teñen eh, a maioría das veces que confirmar a súa asistencia, senón o darlle publicidade, decimos onde o facemos, eh, que tema vamos a abordar, nese caso, e eh, poden asistir sin anotarse en ningún sitio está tendo moito éxito, por exemplo, da Escola de cuidadores, que, por desgracia, aquí en Ourense a población é moi embellecida, e nas casas probablemente nos atopemos xente de 90 anos cuidada por a súa muller ou seu home de 80, vale? Esa xente pois non só enseñarles a como se cuida ou os problemas que iles nos demandan, senón que iles teñense que cuidar tamén para poder cuidar. E que sepan por lo menos que estamos aí, que estamos pendientes deles e que poden contar con nós. Pois moitísimas gracias por estar oxe con nós e sobre todo por poñer o punto sobre a importancia que ten que todos aí vamos un mínimo para poder axudar, ainda que despois seixan os profesionais os que teñan que actuar en última instancia. Gracias a vos. E moitas grazas a vostedes por estar con nós nun programa máis e no seguinte.